Bueno, sí, hay alguna novedad. En canto a posibles baixas para o domingo, pues bueno, temos a Jimmy que non pudo entrenar en toda a semana con molestias. Ao fin de semana pasado, o partido contra o Bergantiños, pues acabou con molestias. De feito, xa no descanso, pues nos plantexamos a opción de cambiarlo, pero despois na segunda parte pues aguantou, pero todavía a día de hoxe pues, ten a parte posterior do muslo cunha sobrecarga. Non fixo ningún adestramento toda a semana, ou se vai a facer algo, vai a ser dúda hasta o propio domingo. Despois temos os que foron ca selección con acumulación de minutos, neste caso pois, o que máis nos preocupa é Brais, que si sí que anda un pouco con molestias, e por contra, pois, bueno, recuperamos a Roberto que ven da sanción. Y para hacer la convocatoria. Sí, para facer a convocatoria dá perfectamente. Agora o que temos que valorar a ver, son xogadores que poderían chegar ao domingo sin ningún problema, pero que o mellor non son da partida, ou non podemos forzalos da partida, ou non sei, vamos a velo, porque iso pode acarrear consecuencias nas vindeiras semanas, e temos que andar con moito ollo. Bueno, tocó Ferrol, ciertas similitudes con rival de la semana pasada, es decir, un rival que por potencial se esperaba que estuviera ahí arriba, pero que al final también está descolgado de esos puestos altos. Bueno, non está tan descolgados los catro primeiros. É un equipo filial cun potencial enorme, xa o vimos na primeira volta. Creo que desde o principio de tempada era un dos claros candidatos non só a estar entre os catro primeiros, sino a ganar a Liga. Xogadores profesionales, dunha entidade profesional que se dedican 100% ao fútbol, e despois que, bueno, como todo equipo filial, pois o seu rendemento pois se caracteriza normalmente por o que coñecemos como picos de sierra. Fan partidos moi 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 bos, tanto a nivel futbolístico como de resultados, como despois fan outros partidos nos que non están a ese nivel. O que está claro é máis nós que os coñecemos ben, despois de ver os seus cinco últimos partidos. É un equipo que é certo que leva os tres últimos partidos perdendo por un gol, pero que a sensación que deixa no campo é que é un equipo superior e que fai cousas máis que suficientes para levarse os tres puntos. Ainda por riba, pois na súa casa, en Alegondo, desplazamento como non pode ser de outra maneira dificilísimo, pero alabamos como a sempre, por os tres puntos. É verdad que sí, en canto ao playoff, pues, non está descolgado este metido, pero do liderato completamente. Non sei se iso te sorprende. Bueno, a ver, é o que che dicía. Si falamos ao principio de tempada, os nomes que sempre se falan de ocupar esas catro primeiras plazas, neste caso de poder gañar a Liga, pois evidentemente o Fabril sempre é o claro candidato por todo o que falamos, por estrutura de club, por profesionalidade, por nivel dos xogadores, por nivel do corpo técnico. Luisito, que é un adestrador que bueno, pois, como no caso do Arosa, con Rafa Sáez, un adestrador con moitísima experiencia, que coñece moi ben a categoría, non só esta, sino categorías superiores, e que lle saca moito rendemento aos seus equipos. Pero, bueno, ao final, o que falamos sempre, a competición pon a cada un no seu sitio. Eu non teño ninguna dúbida de que, bueno, ao final de tempada van a estar entre os catro primeiros, o que é un dos claros candidatos, os que mellor está fora desas posicións, que ten moitísimas opcións para acadalas. Pero bueno, si é certo que a día de hoxe pois, os puntos que nos separan a nós deles pois, son importantes. Que un pouco que hai que estar máis atento, por favor. Moitas cousas, dinamismo, capacidade a nivel individual, velocidade, ritmo que fan as cousas, a intensidade, con ese balón, son moitas cousas, pero bueno, creo que nós tamén temos moitísimas cousas a controlar polo equipo rival, e a nosa idea, e máis no escenario que é, pois, ser o Compostela recoñecible, ser o Compostela de todas as xornadas anteriores, e ser o Compostela que, como sempre, vaya polos tres puntos. Se non me equivoco, creo que o segundo partido que despega ao mediodía, ás 11, que tal de cambiar de horario? Bueno, pois de momento parece que se nos está dando ben, o gallá así sea. A verdade é que non nos supón ningún problema.
hasta certo punto, pois hasta pode ser beneficioso para o corpo técnico, porque despois a tarde podemos ir a ver posibles ou próximos rivales. Bueno, esta semana tamén adiantas un partido, que é o do Couto, que se xoga mañá. Supoño que a clasificación non mirades moito, que me dirás iso, pero dentro de semana man, metedes aí arriba, gustaste saber o resultado do Ourense, ou prefiro xogar sin saber? Bueno, o fin de semana pasado xa xogamos sabendo o resultado do Ourense. O final, o calendario está así marcado, non só no día se se adianta ou se xoga a mañá, ou se é o último da xornada en canto a horario, sino os propios enfrentamentos, non? Ti cando sacas o calendario, miras máis ou menos as xornadas, pois a priori vas vendo certos enfrentamentos que dis ou que poden ser máis ou menos factibles, ou pensas onde se pode conseguir os puntos entre comillas máis fácil ou máis difícil. Ao final, a realidade e a propia competición sempre bota por terra todas esas cábalas ou esas contas da leiteira. Temos da temporada pasada e de hai dúas temporadas exemplos mil de cada fin de semana cando tiñamos ese man a man co Bergantiños, o ano pasado co Ferrol e co resto de equipos. Non lle facemos absolutamente nada de caso. Evidentemente, si nos conseguimos os nosos puntos e despois os rivales pois van deixando puntos polo camiño, pois mellor que mellor, pero o que está claro, e o levamos dicindo desde o principio de tempada, é que isto non é nada fácil. Creo que o que estamos facendo é moi meritorio, pero evidentemente nos sempre salimos ou cada semana traballamos para que o siguiente domingo ser quen de meterlle máis puntos, non só o segundo, sino o terceiro, o cuarto, o quinto, e intentar, cantos máis puntos consigamos, pois mellor.